O meu nome, María Aldao Rama. Nacín o 26 de outubro do ano 30. Nacín no Barrio Nuevo, onde está o instituto mesmo. Caseime moi jovenciña, ainda non tiña os 20 anos completos, e marchamos para Londres os dous. E ali fixemos para ter esta casiña. Viñemos de vacacións de Inglaterra. E eu fun a ver unha profesora que lle daba a escola á miña filla. Díxome se quería quedar de cociñeira no comedor. Pero cheguei a casa e dixen ao outro: ai, mamá, non marchades máis, non marchades máis. E dali, cando abriron o comedor de Arteixo, pois hubo unha reunión grande. Doña Delfina, que era a mestra de Lañas, e máis a que había aquí en Pastoriza, dixeron: a señora que de Pastoriza é a ideal para aquí. E entón xa viñeron, xa me diron as chaves, levaron a Arteixo, non me dixeron nin quero quedar, nin deixa de quedar. E vai que me falta la mar. E hasta hoxe. E que contenta estuve. Canto traballei nese colegio, Dios mío. Empezaban a desfacerse os matrimonios, xa quedaban nenos sin nai, sin o pai, sin Dios que os pariu a todos á moda que veu. E todos os días me viña frutos: María, hai que facerlle sitio a dous nenos que os deixou a nai, que os deixou o pai. Bueno, bájase daí ou bájase daí, xa para hacer a sitio. E ali comigo todo o merecentísimo. Empezamos con 200 e que terminamos con 4. Fui moi feliz. Traballei ali, o que se dide non me sentar nunca a comer. Daquela tiña boa salud, gustaba a cociña, porque era o propio meu. Donde está a Villariza, era a escola de Pastoriza. Unha casa, claro, vella. Debaixo había un sótano, que a mí me parece que a Villariza respetou ese sótano. Encima había un piso vello, todo, e ali era onde era a escola. Fun uns días, a miña irmán a maior, doña Josefina, que é a que teño aí, esa foi a que me levou a min para todos os trajamanejos dos colegios. Esa queríame a min, eu e ela. Aquí en Pastoriza, a escola de nenos, estaba, antes das viandas, hai unha casa vella toda. Esa era a panadería da señora Pastora. E de frente era onde estaba a escola dos nenos, que agora hai un edificio de 3 pisos. E das nenas era a que estaba lá arriba en Pastoriza, porque daquela non estábamos xuntos. Estaba a doña Josefina aquí na esquina, e a continuación, onde está a floristería, esa era esta outra escola. Pero estaban unidos os dous edificios. Ai, que charlateras son, Dios mío. Según subides á avenida, salir á General, ese trozo, que era onde eran as verbenas, hasta baixando a costa, eso era a Campanilla. O palco poñíase donde hoxe hai unhas casas tiradas vellas. E aí, ali bailábamos. Era moita festa de Dios, me cago la mar. Unha maravilla para nós, aquilo era unha... Ti sabes o que dices. Pero que felices fomos, eu polo menos fomos. Mira, ti imaginaste eu con un paxe de 50 kilos de pan á cabeza de Meicenda está a Plaza de Lugo, por onde está a refinería. Había un calixón criminal que era o mar así, daba de frente, e facía sempre moito aire, moito frío por ali. E os meus recordos era que facíamos un camiño por medio do Toxo arriba, e lá arriba había un montón de pedras que dicían que era o castro. Era un montón de pedras. Tamén indo desde o Quinto Pino, había un montón de pedras, e tiñamos que ir por onde el. O Milladoiro, claro, segue sendo para min. Decían que os que viñan a Pastoriza polo San Miguel, que era a tradición que todo o mundo apañaba unha pedra e deixaba ali. E un día dixen: vamos hasta ao Milladoiro a ver como está, se vemos oiro e tal. E cando chegamos ali encontrámonos que non estaba un montón de pedras. A chave xogaban en Pastoriza, alá onde a igrexa, empezaron de todo. Despois enseguida levaron para onde está hoxe. Pois primeiro estuvo en Pastoriza na plaza, pero moi pouquiño. Despois xa levaron para ali. Ai, o San Miguel como é agora? Ai, maravilloso. Tamén tiñamos festa, había baile en Pastoriza, onde está hoxe o estanco de Pastoriza. Bueno, pois de frente, era onde poñían o palco, era onde bailábamos, e, bueno, tamén festa rachada, como digo eu. É moita historia a miña vida, non é mentira.